quero dar as gracias a toda a xente que me sigue nas redes sociales e que comparte os nosos traballos, sobre todo o que puxemos estes días do bautismo prenatal en Ponte Sampaio e das aportacións, porque hai varios comentarios que nos falan de rituales ou de variantes dos rituales e que fan pois que nos enteremos de moitas máis cousas. Bueno, hoxe estamos nun lugar que a mí chamou a atención xa fai anos cando coñecín. Estamos na parroquia de Escuadro, en Silleda, e concretamente na aldea da Penadauga. A Penadauga tamén coñecida como ese enorme penedo que vedes detrás de min, no que se celebra un ritual, incluso tamén unha romería o día 2 de xullo, na que hai unha participación importante dos veciños e na que se lle ven a pedir a Santa Isabel de curar determinadas doenzas dos osos, da piel, e que conleva un ritual, incluso, como dicía antes, unha determinada maneira de facer a chegar a Penadauga. A Penadauga, como vedes, é ese enorme penedo que vedes detrás de min, e, como veredes, nela, na parte de abaixo, hai como unha pequena cova, hai un montón de esbotos, desde figuriñas de cera, pernas, cabezas, brazos, mans, e algúns recordos que vai colocando as xentes devotas no lugar. Entonces dicen que fregarse contra a pedra, o sitio que tes dañado, vámonos a fregar, por si acaso, un pouco o lombo, porque a veces pois ten algunhas molestias a verse a santa, ou a tradición nos fai de remedio, e nos cura ou nos alivia. E outra cousa tamén, que neste penedo, pola parte de atrás, de onde deixamos o coche, hai unha escaleira, vamos a subir sin caernos, hai unha escala que nos leva a parte superior, no que hai unha pía, aquí creo que se ve, se non caímos, porque a pedra ten unha altura considerable, aquí esta pía, e dice que para determinadas doenzas ou males da piel, que tamén, a ver, un pasiño máis, xa estamos, desde aquí creo que se ve a pía perfectamente, que donde tes a zona afectada por algunha doenza da pel, se amollas coa auga, pois vaiche a curar. Vemos tamén que hai unha cantidade grande de moedas que debe de depositar a xentes, non? Sí. Bien, decía que hai, bueno, contase tamén de que aquí ao ladiño mismo, en algún sitio aquí ao lado, había unha capilla dedicada a Santa. Hoxe a capilla xa está desaparecida, pero non a romería, a capilla xa non queda nada. Vemos alrededor da pedra que hai cousas que vai depositando a xente, supoño que para pedir, para que a Santa interceda.
e se curen algúns dos males que padecen. Bien, decía tamén por aquí, vemos máis cousas, bueno, hai un montón de velas, xa que o sitio ten todavía unha devoción e un atractivo, non? Para a xente da comarca. E me dixeron que incluso na romería que se lle ofrecen determinados animais a santa que despois se subastan entre os romeiros e tal. A Santa Isabel está na iglesia de Escuadro, pero aquí pois ve moitísima xente a pasarse por aquí e facer este ritual de que podíamos decir outra vez, como moitos, de augas curadoras ou augas bendicidoras que tamén son aí neste país. Bueno, vos deixo. Logo pondremos algunha cousiña máis no blog e espero que sea do vosso atractivo. E se vos parece interesante, pois compartídelo ou deixades a opinión de algún outro ritual que coñezades parecido e nos pasamos por aí e o difundimos ou vos axudamos a difundilo. Veña, unha apertiña, amigos. Alá, ata despois.